Unha das festas máis tradicionais e familiares de Ribadumia regresa neste 2022 tras 2 anos de parón. Concello e organización presentaron a 37ª edición da Romaría Santa Valla. O evento celébrase o vindeiro domingo na Carballeira. E despois de dous anos de parón, pois volver a iniciar esta romería pois é unha ilusión, primeiro para a organización, ao cal o Concello lle ten que estar agradecido, porque este tipo de romerías, pois ao fin e ao cabo que fan é xuntar aos veciños, que de eso se trata nesta romería, non? Que, bueno, pois que todos os veciños pois teñan aquí un xantar todos xuntos de confraternidade. A romaría comezará coa procesión pola mañá dende a igrexa ata a Carballeira. Ali terá lugar a misa e posteriormente o xantar popular, a música e as actividades pros máis pequenos. Vai haber unha tarde de, bueno, pois de actuacións, os grupo de gaitos, os carballeiras, que son veciños daqui de Ribadumia, as cantareiras de Medialeva, o grupo de teatro Alecrín, tamén daqui do Concello de Ribadumia, Troula, con bailes de salón, despois Añoranza, un grupo tamén daqui de Ribadumia que tamén vai actuar, polo tanto, todo isto vai estar de alguma maneira dirixido por Pedro da Devesa coa súa colaboración, e polo tanto, bueno, eu creo que vai a ser un fin de semana no que podemos disfrutar todos, pois desta romería. Dende a organización sinalan a importancia para a veciñanza de poder recuperar a festa de Santa Valla, un día para xuntarse e gozar en familia. Pois eu creo con alegría, a xente ten ganas de xuntarse aquí, de feito estánme pedindo as mesas estas, pois están todas ocupadas para o día, e máis de Madeira tamén, pois hai peticións de tal, eu creo que vai ser un día ben. As reservas de sitios para poder asistir ao xantar popular na Carballeira aínda están dispoñibles. Dende a organización agardan superar as 500 persoas.